Moitísimas gracias. Unha vez máis, aquí me decía Rondar que pasa que sale o Partido Popular e Sarria vai a ser ainda máis do Partido Políticos do Bloque, os políticos do PSOE. Comunicada polas tecnoloxías, a Galicia comunicada pola economía, a Galicia comunicada polos servicios sociais que estamos facendo. O seguinte obxectivo é abrila con Monforte, para que... É o momento de gobernar con responsabilidade económica. E por eso os nosos candidatos se comprometen cun código de responsabilidade económica durante o seu mandato. É o momento de gobernar con austeridade. E por eso os nosos candidatos se comprometen a disminuir o número de asesores e os custes dos gobernos locais. É o momento de gobernar con planificación. E por eso os candidatos se comprometen a administrar os diñeiros e a sanear as contas dos concellos. É o momento de sanear esas contas. É o momento, queridos amigos, de que o diñeiro público deixe de ser un virus para a economía e se converta nunha mediciña para solucionar os problemas da crise económica. Fai 4 anos estivemos nunha situación tan difícil de despois de haber ganado as eleccións e haber conseguido